Vostede non me contestou, non me contestou se nas condicións da subvención a estas brigadas, como unha subvención finalista, vai traer problemas o feito de que se desbrocen propiedades privadas ou propiedades de comunidades de montes. Contéstele, por favor. Vostede dixo que se desbrozaran 1.400 hectáreas. Fágame, por favor, de contestarme na súa réplica o que costan as brigadas municipais e despois eu xa fago a división do que costa por hectárea o desbroce. Si me pode contestar, é auténticamente ridículo, señora conselleira. 3 meses é simplemente para clientelismo. Vostedes non fan política seria con monte. Vostedes están alimentando o negocio de cada vez máis grande, que significa o lume. 100 millóns de euros, señora conselleira, hai que empezar a gastar menos en extinción e máis en revertir a situación e facer do monte un lugar onde crear emprego e riqueza. Mire, Galiza representa o 50% das cortas do Estado español e representa o 13% da facturación e o 13% do emprego. Eso, simplemente ese dato, significa que temos un monte que xenera pouco valor e pouco emprego. E vostedes levan 30 anos gobernando e son os causantes de que a realidade sexa esta, señora conselleira. Estas brigadas municipais son a ineficiencia. A ineficiencia pura e dura, cada vez un servicio menos preparado, menos profesional, carísimo, carísimo, señora conselleira. Faga as contas, con este diñeiro destinado a subvencións finalistas aos propietarios, para fazer limpeza aos propios propietarios, as hectáreas que se poderían facer. Señora conselleira, isto non é serio. Vostedes minten ca política dos lumes, porque o único que lles importa é a propaganda. Non lles importa a realidade. Vostedes, o que lles importa é o resultado da súa propaganda, da súa realidade virtual, que só creen ustedes. Pero, na realidade, vostedes son responsables do fracaso neste país de algo que ten un potencial enorme para crear emprego e riqueza. Pero vostedes ou non queren ou non saben.